Sí. Sí, vale. Correcto. Un momento, déxeme apuntalo. Este parece un 7. Juan, quedamos sen fillos e sen melindros. Melindros e filloas. Pero se hai un anaco que perdimos pantallas e cigarróns. Estamos a quedar sen entroido. Que perdemos? As cerdeiras e os castiñeiros. Un momento, Tarlen Carballo se videoera. Isto é moi grave. Estamos perdendo o noso idioma e tamén a nosa cultura. Nada funciona. Isto yo tes que levar a xente. Adiante. Esto o xente de arriba. Acabamos de perder o lagarto pintado. Iso non é posible. E non perderíamos tamén... Sí, tamén a saia da Carolina. Sí, dime. Sí, dime. Non pode ser. Acabamos de perder os agarinhos e os picos. Eso está se nos indo das mans. Tranquilo, xa se soluciona. Pero que están a facer no laboratorio? Sei que están traballando duro. Pero é que non é doado. Estás segura? Sí, esta vez sí que funciona. Escoitade. O examen de naturais pareceume bastante doado. A mí tamén me pareceu moi fácil. Home, estudando calquera proba. A niña, non te pases, Onte fun ao cine cos meus pais a ver unha película. Eu quedei na casa, ca Play, xogando Fortnite. Eu só son nivel 40. Teño que descargarlo. Vedes? Funciona. Era moi doado. É moi sinxelo, só temos que usar a nosa lingua.